Pois a miña vida laboral actualmente, neste momento exacto, consiste en estar entre dúas épocas de grabación dunha serie na que participo para a Televisión de Galicia neste caso. Agora mesmo estou dentro de menos de un mes, empezo a gravar unha nova entrega de episodios que neste caso é a sexta. Quere dicir que esta situación vense dando desde hai aproximadamente un par de anos, con máis ou menos, é dicir, cunha frecuencia máis ou menos repartida entre tempos de grabación, pero aproximadamente de, pois o que sea, mellor de 3, 4, 5 meses de espera. Cando terminamos de gravar unha etapa, quedamos despedidas e realmente non depende de nós que alguén tome a decisión de se isto continúa ou non, dependerá de se lles interesa, se non, aos da canle, dependerá das audiencias, seica, depende de cousas que en todo caso non dependen da... Nós non temos ninguna capacidade de decisión sobre isto. A expectativa de traballo foi cambiando da seguinte maneira. É dicir, no noso traballo, unha das características fundamentais do noso traballo é unha certa inestabilidade, inestabilidade ou digamos, cambio permanente, no sentido de que ti faz agora, por exemplo, unha función de teatro e iso ten un tempo. Despois supónse que terás outra, ou unha película, ou unha serie, ou unha etapa dunha serie, unha temporada, quero dicir. Agora mesmo, a verdade é que esa inestabilidade é cada día máis agobiante, máis acuciante. Sobre todo, por eso, pola inseguridade que che dá o feito de nunca saber, que, insisto, nunca se sabía, pero que agora, ademais, os tempos de traballo vanse comprimindo cada vez máis. O cal quere dicir que se antes, por exemplo, no Centro Dramático Galego botabas ao mellor 6 meses cun contrato, agora eses 6 meses foronse reducindo cada vez máis, por exemplo, a 4. As únicas épocas nas que puiden vivir realmente do meu traballo como actriz traballando en teatro exclusivamente, esa época acabouse hai pero moitísimos anos, hai case como, eu diría, no meu caso, máis de 20 anos. Que é moito dicir nunha vida laboral, de traballar durante moitos anos nunha serie en televisión. Aquí, bueno, agora mesmo estou falando daqui de Galicia. A min iso aquí supúxome, por un lado, unha gran estabilidade laboral, porque foron 10 anos, 10, que é moito dicir. En ese caso sí que había prácticamente a seguridade de... O sea, traballábase, cubríanse moitísimo máis, os tempos eran máis dilatados, os tempos de produción, os tempos da grabación, entonces permitíache, lóxicamente, unha sobrevivencia moitísimo máis estable. Despois, todo iso, bueno, empezouse a comprimir dunha maneira absolutamente escandalosa. Unha estabilidade laboral e unha gran popularidade. E debenme producir ao mesmo tempo, e de maneira un tanto extraña, pois unha certa impopularidade de cara aos, ou máis que impopularidade, falta de aprecio de cara aos elementos decisivos na toma de decisións da profesión. A min, neses 10 anos, ninguén, pero absolutamente ninguén, me chamou nin para facer unha curtametraxe. Eu xa había un tempo que eu estaba empezando a ver, a sentir como unha ameaza realmente moi poderosa. Eu, de feito, no ano no que a min tiven a posibilidade de facer unha película que a min me supuxo darme a coñecer dunha maneira totalmente diferente e en ámbitos aos que nunca alcanzaría co meu traballo, co traballo que facía aquí, que foi Mar Adentro. Eu xa, anteriormente a ter a posibilidade de traballar nesta película, eu xa tiña decidido marchar, deixar de facer televisión. Estaba absolutamente queimada, ninguén confiaba en min para ningunha outra cousa que non fose facer Balbina Santos, punto. Había unha cousa, e eu quero dicilo, non me importa, eu sentía con respecto a min, non se consideraba un teatro, un traballo de calidade. Había un certo rexeitamento, había un certo desprezo cara a este tipo de
de produción en concreto. De alguna maneira, pois, sentes un pouco tamén esa incomodidade e, sobre todo, ves que non hai tampouco que ninguén da profesión confíe en ti para facer ningunha outra cousa. Isto é un gran perigo. Aínda que a estabilidade é moitísimo menos que antes. Hai recortes presupostarios brutais que repercuten, sobre todo, nos tempos de produción e de grabación. É dicir, cousas que antes se facían, por exemplo, entregas de 13 capítulos que se facían en 5, 6 ou 7 meses, agora é que se reducen a 2. É dicir, é unha cousa absolutamente brutal. E isto quero dicir que a mí me parece que, entre outras cousas, tamén influe na calidade do traballo. Xa non é que che inflúa no laboral, nos tempos de cobro, nos tempos de contratación, nos tempos de cotizacións. O sea, influen tamén nunha determinada maneira, nos determinados modos de traballar, que creo que, bueno, que alguén se debía de preocupar seriamente por reclamar que as cousas se fagan de outro xeito. O tempo é fundamental para o noso traballo. Os marcos laborais é moi importante defendelos e afianzalos, porque senón isto podese converter nun mundo absolutamente salvaxe. Nunha porcentaxe moi elevada hai incumprimentos flagrantes, nunha porcentaxe non tan elevada hai, digamos, irregularidades que a propia aplicación dos convenios vai permitindo. Póñoche un exemplo. Utilizar figuración para facer traballo de actores e actrices. Eu creo que non se sabe moi ben que facer coas mulleres maiores. Co interesantes que somos.